Aperto o puño e non agarro nada. Nin tan siquera aire. Abro a man e cos meus dedos podo acariciar a tua pele. Cos miñas uñas podo rabuñar o aire, o vento corre entre os meus dedos. Podo sinalar direccións. Podo ler o mapa na palma da miña mano. E ademais, estou listo para darche, para darvos a benvida. Ela entrou, pero non viu. E cando marchou, a porta ficou aberta. Dominas a arte de convertir o aire en alento. E o alento en sons. E os sons en palabras. Ca, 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 casa. Me, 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 mesa. Luz. Nube. E palabras en frases. Que era eso tan importante que tiñas que decir? Veña, solta. Que era eso tan importante que tiñas que decir? Serás capaz de dicir palabras afiadas como coitelas, capaces de cortar a través da gordura da infamia? Serás quen de dicir palabras que poidan cortar in da inxustiza? Veña, que era iso tan importante que tiñas que dicir? Veña, solta. Serás capaz de dicilo antes do teu último alento? Van ser as túas últimas palabras? Veña, solta. Di. Cargo co peso dun buraco baleiro. Coas miñas mans imaxinarias a través dunha ponte invisible. E aínda así, teño esperanza de chegar á banda de alá. Estou case seguro de que eu era o home que calzou os zapatos e camiñou e camiñou e camiñou. Probablemente non teria parado se non fose polas rozaduras nos pés e polo extraño pasaro que voou en círculos arredor de min como a quen saiu dun soño para contarme un conto. Conto nunca me contou,
pero despistoume e perdínme. Esquecín quen era, de onde viña e onde ía. Foi así que me descalcei e coa xuda dos restos das solas dos zapatos e das pegadas no camiño, volvín sobre os meus pasos para chegar á miña orixe. Entón, máis ou menos, co mesmo tema dos zapatos e un camiñante, quería facer outra cousa, entón fixen este outro. Mentras dormía, un ladrón roubou-me os zapatos. E a seguir, tiven que camiñar descalzo. Andei en area, grava, lama e erva. No meu errar constante, decateime de que nos meus pés medraban solas co firme dos camiños percorridos. Deste xeito, agromaron capas de verdello e terra, area vermella e cincha. Un día sentei a descansar, á beira dun camiño, e albisquei no alto un camiñante que se aproximaba. Cando chegou onde a min, olloume como se me recoñecese, e de súpeto asustouse. Calzaba os zapatos que me roubaran. Cando se dispuña a fuxir, berreille: "Acouga, acouga, deixa de estar". Saquei unhas moedas e ofrecíllas. Olloume pasmado. "Por qué?", respondeu. "Roubeiche os zapatos". Mostrelle as plantas dos meus pés, nas que medrara o firme dos camiños polos que camiñara, o pago é por venderme estes. Pois, ese... Eu son como un libro aberto, aínda que non sei como lerme, nin tan sequera sei en que idioma estou escrito. Non sei se hai un argumento central ou un personaxe principal. O único que podo garantir é que ten faltas de ortografía e moitas das palabras son roubadas.